Bem-vindo ao canal Historias OVNI. Subscreva o noso canal, pois todos os días publicamos historias de ovnis baseadas en acontecimentos reais. Apóyenos. Faça like na nosa página se gosta do que facemos por si. 25 de agosto de 1951. Lubbock, Texas. Populación de 71.747 no último censo. Unha pacata cidade universitaria onde pouco fora do común acontece. Nesa noite de sábado, 3 ilustres profesores da Texas Tech estaban sentados no quintal da casa do doutor W.I. Robinson. Con ele estaban os seus colegas, o doutor A. G. Oberg, profesor de Enxeñaría Química, e o doutor W. L. Dacker, xefe do Departamento de Enxeñaría Petrolífera. Discutiran asuntos de traballo e aproveitaron a frescura da noite após un día quente no Texas. Por volta das 21:10, a súa conversa tranquila foi interrompida pelo aparecimento no seu de algo que desafiaría a súa visão científica do mundo e ficaría para a historia como un dos avistamentos máis documentados de un objeto voador non identificado. Os profesores tornáronse as primeiras testemunhas de un fenómeno que ficaría coñecido como luces de Lubbock e atraería a atención de militares, cientistas e da imprensa de todos os Estados Unidos. De acordo con depoimentos prestados independentemente pelos profesores e registrados en documentos oficiais do proxecto Libro Azul, avistaron unha formazón semicircular de aproximadamente 20 a 30 fontes de luz azul esverdeada a sobrevoalos de norte para sul. Os objetos movíanse silenciosamente e a unha velocidade moito elevada, desaparecendo no horizonte en segundos. Os profesores ficaron tan atónitos que a principio non conseguiron acreditar no que vían. Mas poucos minutos depois, as luces voltaron a aparecer, desta vez nunha formazón diferente. Os profesores observaron 3 pasaxes nesa noite. O doutor Oberg testemuñou posteriormente aos oficiais da Forza Aérea. Sou profesor universitario há moitos anos, sou un homen da ciencia. Sei como son os avións, os pásaros, os meteoros. Non foi nada diso. Os objetos estaban a moverse demasiado depresa, demasiado silenciosamente e mostraban sinais de voo controlado. Nesta mesma noite, máis ou menos á mesma hora, o caloiro universitario Carl Hart Jr., de 18 anos, estaba en casa. O viu persoas lá fora a discutir animadamente sobre algo no ceo. Carl pegou na súa máquina fotográfica Kodak 35mm e foi para o quintal. O que viu e fotografou viría a ser unha das máis importantes evidencias da realidade do fenómeno. A 31 de agosto de 1951, Carl Hart conseguiu tirar 5 fotografías das luces. As imaxes mostran claramente formaciones en forma de die de objetos luminosos contra o ceo nocturno. Estas fotografías foron inmediatamente entregues a oficiais da Forza Aérea para análise. Os especialistas do Laboratorio de Inteligencia Técnica da Forza Aérea en Wright-Patterson, Ohio, submeteran os negativos a un exame minucioso. Un teste de dupla exposición deu negativo. Un teste de retoque deu negativo. Un teste de falsificación laboratorial deu negativo. Conclusión. Las fotografías son genuínas, captando objetos luminosos reais no ceu. O Lubbock Avalanche Journal foi o primeiro a publicar un relato das extrañas luces. A redacción recebeu decenas de chamadas de moradores da cidade que tiñan testemuñado o mesmo fenómeno. Entre as testemuñas estaban non só cidadáns comuns, mas tamén membros respeitados da sociedade, médicos, profesores e empresarios. Todas as descricións coincidían. Formacións de 15 a 30 luces verde-azuladas, movéndose silenciosamente a alta velocidade. A noticia espallouse rapidamente para alén de Lubbock. Os oficiais da Forza Aérea dos Estados Unidos iniciaron inmediatamente unha investigación oficial no ámbito do proxecto Blue Book, un programa que investiga relatos de ovnis. A investigación foi liderada pelo capitán Edward J. Ruppelt, que se deslocou pessoalmente a Lubbock para entrevistar testemuñas. No seu libro, A Report on Unidentified Flying Objects, publicado en 1956, Ruppelt escreveu: "O caso das luces de Lubbock foi un dos máis intrigantes que ya vi.
A credibilidade das testemuñas era incuestionável. Eran persoas instruídas e racionais, incluindo profesores universitarios. As fotografías pasaron en todos os testes de autenticidade. Entre os investigadores do fenómeno estaba o doutor Lincoln Lapaz, un conceituado especialista en meteoritos da Universidade do Novo México e consultor da Forza Aérea en fenómenos aéreos invulgares. Depois de analizar todas as evidencias, afastou a posibilidade de as luces seren meteoros e declarou que o fenómeno non tiña explicación científica coñecida. A versión oficial da BBC, divulgada máis tarde, era de que as luces eran causadas pelo reflexo dos postes de iluminación de Lubbock na barriga dos mazaricos de Bico Fino en Migrazán. No entanto, esta teoría foi criticada pelas propias testemuñas. O profesor Robinson, ornitólogo amador, rexeitou categóricamente esta teoría, salientando que as aves non voan tan depresa, nen nunha formazón geométrica tan precisa. Alén diso, os mazaricos de bico direito non migran pelo Texas en agosto e setembro. Outro investigador de renome do fenómeno foi o doutor J. Allen Hynek, astrónomo e consultor científico da Forza Aérea para o proxecto Blue Book. Tamén veio a Lubbock para investigar. Nos seus traballos posteriores, Hynek clasificou o caso de Lubbock como un dos máis convincentes e ben documentados na historia dos avistamentos de ovnis. O fenómeno continuou por varias semanas. As luces foran observadas non só en Lubbock, mas tamén noutras cidades do Texas e do Novo México. No total, foran rexistrados máis de 100 avistamentos independentes. O último caso documentado ocorreu en outubro de 1951, após o que as luces desapareceran tan repentinamente como tiñan aparecido. Nos documentos oficiais do Blue Book Project, desclasificados na década de 1970, o caso de Lubbock é listado como número 1147 e clasificado como non identificado, unha das poucas categorías utilizadas para casos que permanecen inexplicados após unha extensa investigación. A 26 de agosto de 1951, un día após o avistamento inicial, os profesores Oberg, Robinson e Dacker voltaron a encontrarse, desta vez especificamente para observar os ceus. Foron acompañados por outros dois colegas, o profesor de Geoloxía I. George e o profesor de Química e reitor para os asuntos de posgraduación W. Wright. De acordo con a declaración conjunta, as luces reapareceran e todos os 5 cientistas testemuñaran o fenómeno. Tentaron aplicar unha abordación científica, estimando a velocidade, altitude e trayectoria dos obxetos. Estimaran que os objetos se deslocaban a máis de 960 km por hora, descartando a posibilidade de seren aeronaves comúns da época, especialmente debido á completa ausencia de ruído. O Dr. Oberg dise ao Lubbock Avalanche Journal a 26 de agosto de 1951, definitivamente non eran aves. Há moitos anos que observo aves. As aves non voan nestas formazones e non emiten luz. Alén diso, a velocidade era demasiado elevada para cualquier ave coñecida. A 27 de agosto, o número de relatos de testemuñas aumentou drásticamente. A Policía de Lubbock recebeu máis de 50 chamadas de moradores que tiñan observado luces. O xefe da policía ordenou aos patrulleiros que documentasen cuaisquer fenómenos invulgares no ceu. Varios policías tamén testemuñaran o fenómeno e confirmaran as descrizones feitas por civís. Entre as testemuñas estaban militares da base aérea de Reese, perto do local. Varios pilotos e técnicos relataran ter visto luces. É importante realzar que o radar da base aérea non detectou cualquier obxeto durante as observaciones visuais, aumentando o misterio do fenómeno. A 28 de agosto, a historia gañou repercusión nacional. A Associated Press noticiou a presenza de luces misteriosas sobre o Texas. En breve, jornalistas de grandes publicaciones, incluindo a Life, a Time e o The New York Times, comezaron a chegar a Lubbock. As fotografías de Carl Hart suscitaron especial atención. A revista Life publicóas na súa edición de 10 de setembro de 1951 sob o título Luces de Lubbock. A publicación xerou unha repercusión nacional.
Millares de leitores escreveron aos editores relatando as súas propias observaciones de fenómenos semillantes. Carl Hart descreveu detalladamente como tirou as fotografías en inúmeras entrevistas. Utilizou unha velocidade do obturador de 1/10 de segundo e unha abertura de f3,5. Dice que as luces eran suficientemente brillantes para seren fotografadas en equipamento especial. Tirou 5 fotos ben sucedidas en 2 noites de observación. Curiosamente, as tentativas de outros fotógrafos para replicar o suceso de Hart non tiveran suceso. Embora moitos outros teñan visto as luces, apenas Hart conseguiu captalas en filme. Isto levantou algunhas suspeitas de falsificación, mas todos os exames técnicos confirmaron a autenticidade das fotografías. No inicio de setembro de 1951, unha equipa de investigadores do Instituto de Física Atmosférica chegou a Lubbock. Trouxeron consigo equipamento especializado para rexistar anomalías atmosféricas. Os cientistas realizaran observaciones durante varias noites consecutivas, mas non apareceu cualquier luz durante a estadía. No día 4 de setembro, ocorreu un evento significativo. O doutor Duiker, unha das primeiras testemuñas, apresentou un artigo sobre o fenómeno nunha reunión da Academia de Ciencias do Texas. Apresentou un relato detallado das observaciones, incluindo diagramas das trayectorias de voo e das formaciones das luces. A súa presentación desencadeou un aceso debate na comunidade científica. Varios cientistas propuseran explicacións variadas, desde rayos globulares a dispositivos militares experimentais. No entanto, neñuma teoría única conseguiu explicar completamente todos os aspectos do fenómeno: a súa velocidade, silencio, movimento organizado e repetibilidade. No día 7 de setembro, o capitán Edward Ruppelt realizou unha reunión con cientistas e militares locais. Todos os profesores que testemuñaran o incidente, representantes da base aérea de Rice e especialistas do proxecto Blue Book estiveran presentes. Ruppelt escreveu máis tarde que foi unha das reunións máis produtivas da historia do proxecto. Unha enorme cuantidade de dados foi recollida, mas non foi encontrada neñuma explicación para o fenómeno. Un aspecto importante da investigación foi o estudo das condicións meteorolóxicas nos días de observación. Os meteoroloxistas non detectaron neñún fenómeno atmosférico invulgar que pudese ter causado ilusións de óptica ou outros efeitos visuais. A 10 de setembro, ocorreu o último avistamento en masa de luces sobre Lubbock. Segundo testemuñas oculares, as luces estaban especialmente brillantes e numerosas nesa noite. Algunhas testemuñas contaran até 50 obxetos a movérense en varios grupos. Depois diso, a frecuencia de avistamentos comezou a diminuir. No final de outubro de 1951, os relatos das luces prácticamente cesaran. O fenómeno, que durou cerca de 2 meses, terminou tan repentinamente como tiña comezado. En novembro de 1951, a Forza Aérea dos Estados Unidos divulgou un relatorio preliminar de investigación. Recoñeceu que o fenómeno era real e tiña sido observado por inúmeras testemuñas fidedignas, mas non foi encontrada neñuma explicación satisfactoria. A teoría das aves foi mencionada, mas apresentada como unha explicación posíbel e non definitiva. O profesor Oberg mantévese interesado pelo fenómeno até ao fin da súa vida. Na década de 1960, concedeu entrevistas a investigadores de ovnis, confirmando o seu testemuño inicial e rexeitando a teoría oficial sobre as aves. Faleceu en 1970, sen nunca ter recibido resposta á pregunta sobre a natureza dos seus avistamentos. O profesor Robinson tamén se manteve convencido da natureza invulgar do fenómeno. Como ornitólogo amador de longa data, afirmou categóricamente que o comportamento das luces non correspondía ao comportamento das aves. Faleceu en 1962. Até a súa morte, en 1969, o profesor Duiker manteve contacto con investigadores que investigaban o fenómeno, partillando con eles as súas notas e observazois. Sempre enfatizou a abordaxe científica do problema e incentivou novas pesquisas. Carl Hart Jr. teve unha vida longa e faleceu en 2020, aos 88 anos.
Até aos seus últimos días manteve a autenticidade absoluta das súas fotografías e contou a mesma historia sobre a forma como as tirou. Nunca tentou lucrar con a súa fama e viveu unha vida modesta no Texas. Na década de 1970, cuando los documentos do proxecto Libro Azul foran desclasificados, surgiran detalles adicionais da investigación. Descubriuse que os militares tiñan considerado a posibilidade de as luces teren sido causadas por testes secretos de novos tipos de aeronaves. No entanto, unha investigación revelou que non foi realizado cualquier teste na área de Lubbock durante o período en questión. Descubriuse tamén que a CIA tiña manifestado interese no caso. Documentos desclasificados referen que a agencia considerou usar a historia das luces de Lubbock para fins de desinformación, mas desistiu da idea. O doutor J. Allen Hynek, inicialmente cético en relación aos OVNI, mudou de ideas máis tarde. No seu libro de 1972, The UFO Experience, A Scientific Investigation, escreveu sobre o incidente de Lubbock. Este é un daqueles casos que me obrigaron a reconsiderar a miña atitude en relación ao fenómeno OVNI. A cualidade das testemuñas e a consistencia dos seus testemuños foran excepcionais. Na década de 1980, o investigador Kevin Randle reinvestigou o caso. Entrevistou testemuñas sobreviventes e reviu toda a documentación disponível. A súa conclusión? O fenómeno era real, mas a súa natureza permanecía descoñecida. En 1999, no 50º aniversario dos acontecimentos, a cidade de Lubbock recoñeceu oficialmente a importancia histórica do fenómeno. Unha placa memorial foi instalada na casa onde Carl Hart viveu. O autarca dise no seu discurso: independentemente do que estas luces representasen, tornáranse parte da historia da nosa cidade e chamaran a atención do mundo. Os investigadores modernos continúan a estudar o caso Lubbock. Con o avanzo da tecnoloxía digital, as fotografías de Hart foran suxeitas a novos tipos de análise. En 2002, o especialista en procesamento de imaxen Bruce McCabe realizou unha análise computadorizada das imaxens e confirmou a súa autenticidade. Acredita que as fotografías retratan objetos luminosos reais localizados a unha distancia considerável do fotógrafo. En 2010, foi realizada unha experiencia para recriar as condiciones de observación. Un grupo de ornitólogos tentou reproducir o efeito da reflexión da luz nas aves, utilizando holofotes potentes e aves treinadas. Os resultados da experiencia mostraron que alcanzar o efeito descrito pelas testemuñas era prácticamente imposível. É interesante notar que nos anos seguintes, fenómenos semellantes foron observados periódicamente na zona de Lubbock, embora non tan generalizados como en 1951. En 1959, 1964 e 1973, os habitantes locais relataran o aparecimento de formaciones de objetos luminosos que facían lembrar as luces de Lubbock. O incidente inspirou tamén inúmeros estudos sobre fenómenos atmosféricos. Algúns cientistas suxeriron que as luces poderían ter sido causadas por un tipo descoñecido de formación de plasma na atmosfera. No entanto, esta teoría tamén non explica o movimento organizado e a recorrencia do fenómeno. Os arquivos do proxecto Blue Book contén máis de 500 páxinas de documentos relacionados con o incidente de Lubbock. Entre eles están depoimentos de testemuñas, relatorios técnicos, correspondencia entre varias agencias e resultados laboratoriais. Todos estes documentos están disponíveis para consulta no Arquivo Nacional dos Estados Unidos. Un dos aspectos máis intrigantes deste caso é o seu impacto no desenvolvimento subsecuente da ovniloxía. As luces de Lubbock foron un dos primeiros avistamentos en masa de ovnis a receber ampla publicidade e atención científica seria. Isto contribuiu para a lexitimazón da investigación sobre ovnis e levou a criación de organizacións de investigación civís. En 2001, Robert Hall, profesor de socioloxía na Texas Tech University, anteriormente Texas Technological College,
realizou un estudo sobre o impacto social dos acontecimentos de 1951 na sociedade de Lubbock. De acordo con as súas descobertas, o fenómeno teve un impacto profundo na comunidade local, alterando a atitude de moitas persoas en relación á posibilidade de vida extraterrestre. En 2015, o neto do profesor Oberg doou as notas persoais de observación do avó aos arquivos da universidade. Contiñon esbozos detallados das formazones luminosas e cálculos da súa velocidade e altura estimadas. Estes documentos forneceron novas informazones para análise pelos investigadores. É importante notar que neñuma das testemuñas chave retratou algunha vez o seu depoimento. A pesar da presión dos céticos e do risco para a súa reputación profesional, os profesores e outras testemuñas sustentaron até ao fin das súas vidas que tiñan visto algo invulgar e inexplicável. A ciencia moderna aínda non consegue ofrecer unha explicación satisfactoria para o fenómeno das luces de Lubbock. Embora as tecnologías de observación e análise teñan avanzado significativamente desde 1951, o misterio permanece por resolver. Isto torna o incidente de Lubbock un dos máis duradouros e intrigantes na historia dos avistamentos de ovnis. En 2020, após a morte de Carl Hart, a súa familia doou os negativos orixinais das fotografías ao Instituto Smithsonian para Preservación e Estudo Posterior. O curador do Departamento de Aeronáutica observou que as fotografías de Hart permanecen entre as probas documentais máis importantes na historia da investigación sobre ovnis. O fenómeno das luces de Lubbock continúa a atrair a atención de investigadores, jornalistas e entusiastas de todo o mundo. Todos os anos, as persoas reúnense en Lubbock na esperanza de testemuñar unha repetición dos acontecimentos de 1951 ou encontrar novas pistas. O Museo de Historia Local de Lubbock ten unha exposición permanente dedicada aos incendios. Apresenta copias das fotografías de Hart, recortes de xornais da época, documentos do arquivo do Blue Book Project e entrevistas en vídeo con testemuñas sobreviventes. O caso foi tamén incorporado nos currículos académicos. A Texas Tech University realiza periódicamente palestras e seminarios sobre o fenómeno. Os alumnos estúdanno como exemplo da interazón entre a ciencia, os media e a sociedade, cando confrontados con un fenómeno inexplicável. Máis de 70 anos se pasaron desde aquela noite de agosto de 1951, cando os profesores Oberg, Robinson e Dacker viron algo nos ceus de Lubbock que mudou as súas vidas e ficou para a historia como un dos casos máis misteriosos de avistamentos en masa de ovnis. A pesar de todas as tentativas de explicación, desde aves migratorias a testes militares secretos, o fenómeno continúa por resolver. As fotografías de Carl Hart, tendo pasado por todos os testes posibles de autenticidade, continúan a ser un testemuño silencioso de que algo invulgar ocorreu de facto nos ceus do Texas. A clasificación oficial do caso nos ficheiros do proxecto Libro Azul, non identificado, mantense inalterada. Todas as testemuñas chave faleceran, levando consigo a memoria do que viran, mas deixando para atrás relatos documentados que continúan a ser estudados. A cidade de Lubbock abrazou a súa historia invulgar e transformóa en parte do seu patrimonio local. O fenómeno das luces de Lubbock permanece un lembrete de que, mesmo nunha era de progreso científico, existen fenómenos que desafían a nosa compreensón da realidade. Tal vez un día o misterio sella resolvido, mas por enquanto continúa a ser un dos misterios máis intrigantes da historia dos fenómenos aéreos inexplicáveis. Todos os nomes, datas, lugares e acontecimentos corresponden a factos históricos. Os diálogos emocionantes baséanse en relatos de testemuñas documentadas e nas descrições das súas experiencias, tal como registradas en relatorios oficiais e publicaciones en xornais da época. O fenómeno das luces de Lubbock permanece oficialmente inexplicável nos arquivos da Forza Aérea dos Estados Unidos. Obrigado por ouvir. Se gustou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Díganos nos comentarios se acredita en ovnis. Tal vez ya teña visto algo inexplicável.